Ola, bos días. Hoxe quero vos presentar dous contos que nos falan de mulleres galegas que abriron camiño en moitos aspectos, tanto a nivel laboral como educativo, como social, vale? Estes contos chámanse Pioneras, galegas que abriron camiño, e Pioneras 2, galegas que abriron camiño. Vale? Entón vou vos contar unha historia que ten moito que ver co que nos facemos no cole, coa educación, que espero que vos guste. O conto de hoxe vai nos falar sobre María Barbeito e dinos: María Barbeito, pionera da revolución pedagóxica. Unha escola gratuíta, aberta e creativa, onde os nenos e as nenas se desenvolvan en liberdade e igualdade, co compás dos afectos marcando o ritmo da aprendizaxe. Así era a educación que arelaba a mestra e pedagoga María Barbeito hai máis de 100 anos, e traballou arreo para tentar que se fixese realidade. María Barbeito naceu na Coruña en 1880 e con 16 anos xa era mestra superior. O seu primeiro destino foi a Escola Infantil de Nenas da Garda, centro do que foi directora durante máis dunha década. Sempre atenta aos avances no ensino, introduciu por primeira vez en Galicia métodos renovadores que aínda hoxe se consideran avanzados, como o traballo por proxectos ou a pedagoxía da tamén precursora María Montessori. En 1933 consegue, por méritos propios, o cargo de inspectora educativa en contra da opinión de gran parte dos seus colegas que non aceptaban que unha muller ocupase ese posto. Nos seus escritos e conferencias defendeu a existencia dunha escola pública, promoveu o fomento da lectura, introduciu a música e a ximnasia rítmica no ensino, puxo en marcha comedores escolares e colonias, defendeu a presenza da lingua galega na escola e o coñecemento da nosa literatura. Foi, ademais, unha firme defensora da educación en igualdade e da plena capacidade das mulleres para gozar de todos os dereitos sen distincións. O prestixio que acadou polo seu traballo foi tal que na segunda visita a Galicia o poeta Federico García Lorca quixo coñecela. María Barbeito foi unha muller demasiado libre e avanzada como para saír inmune á senrazón do franquismo. Ao remate da guerra foi acusada polas súas ideas republicanas, destruída de todos os cargos e obrigada a xubilarse. A partir de entón, refuxiouse na lectura, na escritura e na tradución de obras da literatura francesa da que tanto gustaba. Como vedes, unha muller moi adiantada ao seu tempo, e como nós, que quería que os nenos e as nenas fosen o que quixeran ser. Espero que vos gusten estes contos. Vémonos no próximo conto. Un biquiño!